Xa ve, todo un síntoma. Vamos ver. A exposición de motivos da súa proposición de lei comeza dicindo: as disfuncións do actual regulamento da Cámara Galega son coñecidas, un momento porque os meus lentes me fan falta, son coñecidas e veñen provocando continuos problemas. As disfuncións do actual regulamento da Cámara. Este Parlamento non padece disfuncións regulamentarias, a nosa opinión. Este Parlamento está morto. Unha uvi con respiración asistida. Porque está destruída a súa natureza esencial. Polo tanto, non o imos resucitar cunha reforma de regulamento. Menos aínda se é unha reforma parcial e limitada a algúns procedimentos, aínda que a súa toma en consideración pois abriría un proceso de aportacións dada, ademais, o talante aberto e a xenerosidade con que o Grupo Socialista plantexa a súa proposta. E poñer en marcha un proceso. O problema é que eu estimo moito a calidade intelectual e científica do profesor Gerardo Pisarello, que me parece que é unha das cabezas máis lúcidas no constitucionalismo español das xeracións menores de 50 anos. Ten 40, 41. E coido que hai unha distinción entre constitucionalismo democrático e constitucionalismo oligárquico é clave para comprender o que está pasando. Unha constitución da do 78 elaborada nas pautas, nas matrices das condicións democráticas da fase antifascista, do momento gran antifascista da posguerra mundial, que foi a que deu lugar a eso, e logo da súa inserción dos criterios do welfare state, e que ainda reflite eso, pois foi convertida nunha constitución ao servicio dunha oligarquía. E, por tanto, de facto, estamos a padecer un constitucionalismo oligárquico. E constitucionalismo? Hai unha constitución. Non un réxime totalitario. Pero incluso, por exemplo, pois non estaban abolidos os partidos, non hai un réxime partido único, pero o Partido Popular, na maneira en que utiliza as maiorías absolutas en todos os lugares onde está, fai desaparecer do mapa a representación dos cidadáns ostentada polos demais representantes, porque funciona como un partido único, e esta Cámara é un exemplo dele. Por tanto, está convertido en un partido único, por tanto, ese é o problema. A Constitución do 78 está facticamente derrogada, cando menos non todos os contidos, o título preliminar, o título primeiro e incluso o título octavo, o famoso título sobre a organización territorial do Estado, tanto nas autonomías das autonomías ou das comunidades autónomas como a autonomía municipal. Oxe, non existen, barrido do mapa. Entonces, eso non se remedia reformando o regulamento das Cortes. Pareceme que claro. Se non restaurando a vixencia das normas constitucionais derrogadas. Sexa mediante aquilo que é necesario fazer para restablecer a vixencia da Constitución 78, sexa aproveitando a ocasión para fazer unha nova Constitución distinta, abrir un proceso constituinte. Estamos a padecer, dende hai, polo menos, 10 anos, un proceso de constituinte no Estado español, na sociedade española. De constituinte con dúas variables. Unha, a ciudadanía que empeza a non creer no aparato xurídico político porque non se sinte representada cada vez máis, xa está explicado moitas veces, e empeza a autoorganizarse, e por outra banda un poder, o partido no poder, que valeran de contido as normas básicas constitucionais e incluso as reglas que se refiren a dereitos humanos, como por exemplo na vivenda ou na saúde, violando dereitos humanos. E a confluencia deses dos fenómenos son de que uns por arriba e outros por abaixo están cargando un réxime que está morto. E, polo tanto, o Parlamento este está morto. E non nos resolvemos cunha reforma do regulamento que é simplemente unha norma de funcionamento. Como se pode resolver? Compriría restituirlle a esta Cámara a súa índole de Cámara de Representantes do Conxunto Cidadán Diverso e Plural. Non o é. Non o é. Non o é. Sistemáticamente o grupo maioritario aplica a lei de ferro. Somos 41 frente a 30 e tantos, acabouse.
Xa se pode argumentar aquí, xa se pode exercer humor, xa se pode un cabrear. Xa se pode facer como Oveiras, que solían en la ABC, como el Yeti, el horrible hombre das nieves. Da igual o exercer asisado, razonamento, o xerón de Romeu, ou a dialéctica incisiva, pero sempre colta e con unha enorme lucidez, do señor Losada, por exemplo. Ou a veracidade absoluta e sistemática que conmove as persoas que están aí, da señora Acuña. É igual. Un parlamento entre o Grupo Popular, coa maioría absoluta, é capaz de votar a condena a morte dos enfermos de hepatite C, como podemos decir que é un parlamento? Está morto. Antes que os enfermos de hepatite C. Morre antes o parlamento. Suicidouse ese día. Tal suicidouse o Grupo Popular. Tamén empezan os cidadanes a pasar de factura, eh? Esto de pensar que o pueblo é idiota, non, nunca o creímos os que somos de esquerdas. E aquela máxima, non, ustedes non saben nada. Nos podemos despreciar aos representantes eleitos por un pobo que resulta que os engañan e máis son necios. Bueno, eso sí, e non ter respeto a eses necios, pero ao pueblo nunca lle faltamos o respeto. Ou aquela máxima, verdad, tan sabida, de que se puede engañar a todo el mundo, a toda a gente algún tiempo, a alguna gente todo el tiempo, pero non a todo el mundo todo el tiempo. Bueno, pero estou mindo fora do cacho, porque xa non queda máis que 2 minutos e 51 segundos. Restituir a índole de que non a ten. Restablecer a súa posición sobranceira na xerarquía de poderes e unir na democracia parlamentaria, nun rexime parlamentarista e non presidencialista, e pluralista e non maioritario nin bipartidista. O seu rol de Cámara Legislativa do Común Cidadán no canto de caixa de resonancia ao Servicio do Poder Executivo. Isto é a Ancira Domini da Xunta. Que se a Xunta é a Ancira Domini da Moncloa, e a Moncloa a Ancira Domini do Cuarto Reich in Wehrmacht, como agora xa resulta que non o dixo Oveiras, que o dixo o señor Melanchón tamén, a Unión Europea de la Caixerina Merkel. E entón xa sermos a Ancira Domini, Ancira Domini, Ancira Domini, Ancira Domini, ao final non somos nada, redúcenos a cinzas. E iso non se reforma, non se remedia como reforma do regulamento. A veces, incluso os contidos máis extensos casi parecen un reglamento de disciplina aos deputados e deputadas. Eu creo que xa está ben de autodisciplinarnos, disciplina no sentido medieval, no sentido de Opus Dei, de darse latigazos por detrás, bueno, perdón por Opus Dei, de outros, así, costumbre de los cilicios e el gato de siete colas de los contramaestres de la Armada Real Británica aplicado aos cidadanes do común. En todo caso, recuperaríamos o regulamento originario do 93, anterior á contrarreforma de Fraga 93, aquela que me costou a min ser expulsado esta Cámara e privado os meus dereitos durante os 2 meses claves para que se aprobase con un voto máis, un escano máis que da posición, por un voto de diferencia, aquela reforma que empezou a demouca. Logo, aos 2 anos, o Tribunal Constitucional fallou ao meu favor. Non valeu de nada porque non anulou o que debía terse anulado, que era aprobado nesas condicións a reforma contrarrevolucionaria. O noso voto, para rematar, o PP pode votar a favor. Non se fíe, para darlle logo a volta polo forro a reforma proposta por vostedes, facer todo o contrario. É o que fixo sempre, sempre que puido, sempre. E polo tanto, se sempre o fixo, é moi arriscado, pode ser de imprudencia temeraria, apostar a que agora non o vai facer. Pero, nos, que imos votar? Se o PP vota en contra, por todo o que dixen, o noso voto a favor é inútil. E se o PP vota a favor, que o que tenga tixela para o mango, o noso voto a favor é superfluo. Si por unha banda vaya rematando, por favor, queremos ser congruentes coa análise que fixemos do contexto, do sentido que ten, do que pode remediar e que non pode remediar, e hai ese risco, evidentemente nos non quito ni pongo rei, sino todo o contrario. Ayuda a mi señor. Quen é o meu señor?
a xente que se está rebelando a rebelión cívica en curso, que algúns pronosticamos e querían que non. E agora están cheos de medo, chiños de medo, de arriba a baixo, porque teño os días contados políticamente. Grupo Parlamentario Popular de Galicia, ten a palabra don Pedro.